Este aparello que veis aquí é sensible aos cambios de presión. Un científico chamado Torricelli realizou hai 400 anos xa un experimento no que deseñou o primeiro instrumento para medir a presión, o barómetro. Pero, mellor que o vos explique el. Oxe, convidei no pa que viñera aquí. Torricelli, ven pa cá. Chao, bambini, buonasera. Este experimento, Este vídeo que no ven no pertenece mar, a ningún programa de, de ciencia. Él tampoco es un presentador de, un de, de televisión. De es un profesor gallego de del Instituto de Cogniz de Monelos. Imparte biología de y geología. Su método de enseñanza audiovisual e ha sido reconocido por un Scientix, una comunidad de enseñanza de para la ciencia. para la enseñanza perdón, de ciencia en Europa. Esta es una de las formas con las que llega de forma directa a sus alumnos jóvenes que han nacido más que de sobra en una época en la que el lenguaje audiovisual es el rey unha columnata, unha columna de 76 centímetros. Camina a la educación hacia menos apuntes e máis vídeos. Se lo vamos a preguntar a este profesor premiado, Xacobo de Toro, que tal? Moi boas tardes. Moi boas tardes, que tal? Como é esto do premio? Que significa este premio europeo para a enseñanza de ciencia? Bueno, pues foi un recoñecemento a labor que fixemos non só eu que estou aquí hoxe, senón a Jorge Gutiérrez Maroto, que me foi un traballo conxunto na que realizamos uns vídeos para formar os rapaces na na formación en climatoloxía e meteoroloxía do proxecto mm. Meteoscolas, que é un, un, un programa que ten a Consellería para nos nos centros de de Galicia. Sí. Entendo que é un recoñecemento que satisface, pero que máis pode satisfacer eh, a atención que prestan os teus alumnos. Dirán, este profe eh mola moito, non? Si, sí, a verdade é que é unha sorte porque o, o a linguaxe audiovisual engancha moi ben cos alumnos, sí. eh motivaos moito e sobre todo que eh, colocando os vídeos en, en Youtube ou en Internet, eles poden volver a acceder a explicacións que tiveches na clase, entonces cosas que non quedaron claras, repiten, Claro. Y, y bueno, sí, dende de logo funciona, funciona, Claro. Eh, este recoñecemento ven motivado por un vídeo que imos ver eh que realmente é o xeito no que vos explicades como facedes eses vídeos. Sa teño que dicir eh que teñen montado Para que un auténtico plató. Ímos claro. a porque aquí creo que li explicando, estás explicando eh como montar eh Toco, tres, o voso so propio dos, teleprompter, non? Sí. Que ven sendo as letras Muy que, difícil. bueno, que leemos nos informativos. Que, que por que este seis, vídeo este reconocimiento. Bueno, este vídeo que pretendíamos era que si cualquier otro profesor eh, quería hacer algo parecido a lo que hacíamos nosotros, que lo tuviera más doado, es decir, que no partese de cero. cero. Entonces, eh, con material que se puede acceder, cero. de si más o menos doado por, por internet hoy en día, en tiendas que poderán verán realizarlo rápidamente. En Entonces, lo que estuvieron foi a metodoloxía, o proceso para crear sí. estos. Sí, estos, estos con videos. croma incorporado e todo. Con croma, sí, con croma. Que bueno, o croma que vedes aí non é outra cousa que que unha tea verde que encargamos por eBay. Y... Bueno, mais ou menos como son todos. Sí. Pero bueno, era moi cutriña, pero funcionou, funcionou. E con eso é algo que se consegue, pues poñer eses fondos no que pues vemos eh estes vídeos destes de profesores. Ademais, eh fochedes autodidactas esto de poñervos. En que momento diste? Hai que incorporar audiovisual ás miñas clases de ciencia. Bueno, pues, eh, a verdade é que comenzara en Ares, daquela estaba no CPI Conde no Fenosa, un centro que está ali en Ares, eh, que estaba moi, moi contento, e eran os rapaces os que facían as presentacións audiovisuais. O sea, sí. o, nos parecía máis interesante que foran eles quenes crearan pequenas presentacións de 2, de 3 minutos, e uh -huh. logo o seguinte ano incorporamos que os rapaces daban a predición do tempo para fin de semana, con croma, e entón eles realizaban, un, había un traballo enorme detrás. Sí. Eles tiñen que realizar o guión, eh, revisar a profesora de, lingua galega, eh, logo ensaiarlo, entornar, pues, eh, perdón, ensaiar a, prosodia, a, prosódia, a os ritmos, logo espoñelo ali, sí. entón tiñan unha finalidade, porque era a predición para Ares, para ese fin de semana, ou veían os rapaces, o veían familias, aboas, colocábamolo, na, na porta do concello, e tamén do centro de saúde, entón participaba todo o mundo diso. Estaba claro, e aí foi onde vos eh, ti precisamente dixestes esto teño que elevalo tamén a miña forma de dar clase. Sí, porque era un xeito tamén logo de coarse nas casas, de que se falara de ciencias nas casas, hmm. eh, sobre todo con, empezamos con meteoroloxía, porque era un xeito de facer ciencia moi doado. Podes tomar claro. datos todos os días, eh, todo o mundo falado do tempo... Claro, é eh, que no canal de YouTube de Xacobo, eh que se chama Xacobo de Toro, eh, precisamente os vídeos eh que teñen que ver co tempo teñen moitísimo protagonismo, son os que estamos a ver agora, eh por qué? Porque se fala eh de furacáns, de tormentas, aparte cunha linguaxe que eu creo que os rapaces lles chega, mm -hmm. eh me encanta ese hola, eh son Xacobo de Toro, profesor de ciencias. Sí. Pois pues a razón de que fixéramos esa serie de de vídeos de ciencia, sei que eh participámos un proxecto que se chamaba meteoscolas. Entón, os rapaces nosos tiñan que, que tomar os datos diarios de, de chuvia, de temperaturas, etc. Entón, para formalos, eh, para darles unha formación básica, creamos esos vídeos. E logo, eh, logo o que facíamos era crear vídeos interativos. Sobre estes vídeos que vedes, sí. se creaban unhas capas de información e actividades, de maneira que o aluno pudiera facer eh, preguntas, responder a preguntas, a ver se si comprendera ou non a información que se lle daba. Que está nunha página web, que ahora mismo está albergado no, no servidor do É o que eh, Claro, que o que vos chamades unidades didácticas, sí, ¿no? Sí, exactamente. Sí. Temos precisamente ese vídeo de unidades didáctica que claro, eu entendo que os rapaces estudian eh achegándose a información deste xeito. Sí. Eh agora mesmo estamos vendo a unidade didáctica. Porque les aparte eh, aí poden resolver, teñen vídeos, poden resolver sí. exercicios, dúvidas. Sí, eh é decir, eh, a idea é que o rapaz vaya adquirindo información de unha maneira pues, non lineal, é dicir que Si se quere, que, que primeiro fa unha, serie de preguntas, os cuestionarios para ver que o que sabe ou non previamente, mm -hmm. logo ir a vídeos que lle interesen ou consultar fontes de información en as que amplíen, porque lle eh, enlazamos con coa página da NASA para os nenos, por, cando falamos o, do, do inicio da formación da atmosfera, por exemplo, etc. É unha, unha visión de, A formación a través dos vídeos pois, pues, máis constructivista. Pero claro, xa, como isto, canto traballo supón encima do teu traballo xa? Pois, pues, bueno, a verdade é que tivemos sorte porque contábamos con a licencia da consellería para os tres primeiros meses para facer isto, ainda que foron moitísimas máis horas, sí. fixéramos unha estimación eu Jorge eh, que nos íamos, eu creo que, casi as 2.000 horas de, de todo, dende a de elaboración de guións ata rematar as 12 unidades didácticas. Que idades? Para que idades, ou non só é para unha idade, este mm. tipo de vídeos, unidades didácticas, a, don, a quen está dirigido, a que tipo de rapaces? Pois pues, principalmente os rapaces da ESO que, que iban a participar nese proxeto que xe comentaba en Meteoscolas, sí. pero, pero os colocamos en internet precisamente para que todo o mundo pudiera acceder a él. De feito, están eh eh de forma que está en Creative Commons, es decir, calquera persoa pode descargalos, o idioma, trocealos como lle veña engaña eh para que os puedan usar e non pasen o traballo que nos pasemos nós e, e que vayan directamente se, que, se queren facer outros vídeos que sean outros diferentes para que non E eh, dirán, e eh, dirán os países que nos están a ver. Eso se nota despois no resultado académico dos rapaces, tiviches evolución? Sí, sí, a evolución, a verdade é que notase moito, sobre todo con aqueles rapaces que teñen máis problemas agora de no, na súa aprendizaxe, ¿Sí? porque o medio audiovisual ás veces eh, é unha ponte, ¿no?, para acadar pues, o eh, esas competencias e eses coñecementos novos. Sí. ás eh, veces os rapaces que teñen problemas de na letra de escritura para comprender un texto, non é que todo deba ser así, pero sí que axuda moito e os engancha. Claro, que parece que a tendencia é eh, que se si chego rapaces así, pois a verdade, benvido sexa, é mm. eh, que desaparezcan os típicos apuntes, que eso de poñer os codos sobre a mesa e pasar horas chapando, eh, ti de que eres partidario de combinar ou de, de cantarse por unha das partes? Eviden evidentemente, combinar. Pero, bueno, estes dos vídeos tampouco é eh, poñerse diante dunha tele A ver vídeos, eh, esto hai que combinarlo sempre co, coa folla de apuntamentos, os mapas conceituais, anotar cousas. O bo que temos co es, con estas unidades didáticas é que poden ir facendo preguntas, poden, se lle presentan cuestiones, pequenos problemas, pequenos retos, mm -hmm. que van respondendo, entonces van adquirindo coñecemento e teñen que ponelo en, en, en práctica. Mm -hmm. e, e desde logo, ainda que hoxendía, eso de colocar aos rapaces con, con un vídeo que, que soa, soa bastante, que a Flipped Classroom, a clase invertida sí. ou a combinada, que é unha Blended Classroom, sempre, sempre está pensada para que os rapaces eh, fagan un aprendizaxe activo, é dicir, podan ver un, un, vídeo así, pero traballando, tomando apuntes, facendo claro, propostas. Que se xa como complemento perfecto, que resolve moitos casos ou facilita a súa comprensión. Hai que mm. dicir que temos outro vídeo dunha outra experiencia anterior, que, que foi tú a Xacobo no Fernando Birth, mm. eh, no que é a tecnoloxía A última tecnoloxía os móveis están completamente incorporados nas aulas, pero e que dá incluso un pouquiño de medo porque os rapaces, esta é unha clase real a que estamos vendo, ¿no? sí. Explícanos un pouco. Bueno, en concreto ese día estaba con unha compañera mía no Virz eh, Porque que... esto de ver os rapaces co móvil en... sí. co na clase, xe... é de la <laughs> é, é fenomenal, é con un programa que se chama Kahoot e Socrative que o que fase é gamificar a aula, unha dinámica de xogos. Sí. Facela moi dinámica, vas eh, colocando preguntas e os rapaces teñen que responder, entón eh, é eh, como se si fora un trivial, pero poden responder a través do móvil, nos ordenadores, como se está vendo agora en pantalla, a través dunha tableta, da igual. O asunto é que todos os rapaces están eh, colaborando para responder ás as, as, as cuestións que se formulan e participando. Claro, e que, que como de importante é o que se lles queda mentres participan, non entendo? Mentres están implicadísimos, non é esa hora épico de clase. Claro, é dicir, o rapaz, eh, canto máis implicado este, moito mellor, e canto máis participe, canto máis activa e dinámica xa clase, Eh, máis afianzará a aprendizaxe Claro, non é solo chapar e veña xa todos os que somos da miña xeración e anteriores seguro que olvidamos tantísimas cousas que che din os pais eh, transmiten xe que os rapaces os ven na casa os sí. vídeos e todo isto Si, sí, de feito en alguna ocasión o ano pasado foi moi simpático porque quería ir dosificando as unidades didáticas que as traballasesen conmigo porque a Flipped Classroom propón que os, eh, os vexas só na casa e logo en, en clase faz actividades máis dinámicas exercicios, sí. etcétera pero eu tiña isto combinado. Quería que as, os visen comigo porque además quería ver como evolucionaban, como interactuaban cos, cos, vídeos, etc. E nalgún caso resulta que os rapaces xa se viran pues, as unidades didáticas que íamos sí. na clase porque xa se viran moitas máis das que eh, tiña eu programado. Se por diante no iba capítulo. Iba por diante, pero bueno, fabuloso, eso quer dicir que, que funciona. Pois pues Jacobo de Toro, eh, noraboa, noraboa Muchas porque gracias. funciona, foi recoñecido e que non é só ti eh, a persoa que estás implicada neste método audiovisual. Grazas por estar aquí. Esta Moitísimas gracias a vos por invitarme. Hasta outra.